Bueno, primeiro con con emoción, ¿no? Unha honra importante e despois como un estímulo realmente moi interesante, porque tiña que falar a unha maioría de xente que provén, eh, como é normal, do mundo das humanidades, cando eu me desenvolvo habitualmente no mundo da ciencia. E precisamente o que quixen contar é que non debería de existir, e, eh, cando menos na miña cabeza non existe, esa separación entre o que se deu en chamar as dúas culturas. E tratei na, na, no meu discurso de, de tender pontes entre esas dúas culturas, defendendo que existe unha única cultura. E entón eu pensaba en como ilustrálo, como ilustrar esta capacidade poética que ten a ciencia, porque a ciencia tamén é poesía. poesía. E, e, e busquei algunha maneira de, de integrar e, eh, esta as paixóns que xera a poesía co coñecemento científico e, e pensei como se titula o texto, nunha pedra negra, que a pedra negra termina sendo un meteorito, né? termina sendo un meteorito que, en principio, o que contaba, este é o meteorito, o que contaba é que é como unha pedra que non é fea, si non, ten, non, non é destacable así por, pola súa fermosura, non é unha xema. Mas, cando se observa desde a perspectiva, cando tes a capa de coñecemento que provee a ciencia, transfórmase en algo profundamente poético, porque este meteorito de ferro formouse no corazón dunha estrela. É dicir, agora mesmo eu estou literalmente agarrando algo que en algún momento eh, formou parte dunha estrela. Estivo aí dentro dunha estrela, despois a estrela reventou, eh, de algún xeito rematou chegando ao planeta Terra. Isto, que é puro conhecemento científico, que conhecemos grazas ao traballo da ciencia, transformase nalgo que termina sendo moi poético e foi, pois, a a maneira que quixen ou catopei para, para tender estas, estes pontes, non? Entre, entre a poesía, a literatura, a narrativa que fai parte pois, das, das humanidades e, e, e desa parte do coñecemento dos seres humanos, é ese outro coñecemento que xeramos que é o da ciencia, que non é estéril ou frío ou seco, como decían os románticos. Penso que sí, eh, por, cando menos ten, ten esa, esa tradición e esa zona, ¿no? e, e desde logo é algo que ten que estar aí, porque eh, se si non se produce esta especie de, iba a chamar a competición, ¿no? pero máis que competición, é eh, unha busca por tratar de facelo cada vez mellor, ou tratar de facelo mellor que outros, dentro desa de construcción de, de narracións de todo tipo, e... Eso é unha das maneiras de crear efervescencia non só nos que xa están consagrados, nas persoas que están consagrados dentro do mundo da literatura, sino nos que, ao mellor, queren por primeira vez eh, amosar que son quen de, de construir algún tipo de, nar de narración literaria, e que é mellor pois, que, que ofrecer este tipo de, de premios, claro. Claro que, que, que fai parte así do que sería o corazón da, da cultura galega, desde logo. <laughs> como decía, para min era un reto porque eu comentei o comezo da, da, do, do meu discurso que me sentía como unha rara avis porque proveño non só da ciencia, sino das ciencias experimentais. E o ambiente que, que me iba a topar pois pues non sabía realmente como podía ser e é extraordinario. Non? extraordinario de... porque, no... Por que digo que é extraordinario? Porque na... no que fun comentando, en certa medida, arremeto contra algúns pensamentos eh, que non entenden que a ciencia pode facer parte da cultura. E con todo, pois, a, a, a recepción do que comentei pois, foi pois, extraordinaria. Non? E, entón, por eso o ambiente me parece de, non sei, xa de compañerismo, poderia decir.